Non deberíamos ter que dicir nunca que non a un animal que pode ser rescatado. Con toda a dor e o sufrimento que hai no mundo, se unha vida pode ser salvada, hai que salvala. Pero para iso fan falta recursos. Cantas de nós non malgastamos un só euro no mes? Quen non se dá o capricho de malgastar 1 euro, 2 ou 3 cada 30 días? 1 euro non é nada e é o todo. Sacrifica 1 euro ao mes e nun ano diremosche que fixemos con eses 12 euros que deches en decatarte, pero que en Bacaloura marcan a diferencia.